Nas ribeiras onde se mantiña todo o mundo. Viñan portugueses, viñan de aquí os muchachos, que a xente que quedaba sin traballo de Cabral, e todo pa Ribeira, todo pa Ribeira. Chámome Pepita, pero na Ribeira me chamaban Pepita Baldomera, que é o nome de meu pai, e de meu irmán, e de meu sobriño. E os anos sí que non me acordo os que teño. Vou facer 97. E a que hora saían os barcos para a faena? Por regular ás 5 da tarde, 6, según por onde iban, porque uns iban a un lado e outros iban a outro. Os bous eran de ferro, eran de outra forma, non? Como os van, parejas igual, pero eran de ferro. Iban por 2 días ou 3 ao mar e viñan, traen aquel peixiño fresco. As parejas xa non, xa iban por máis días, por 8 días, e así. Xa traían outra clase de peixe, que iban lexos a pescar. As vacas, que eran os mismos barcos da madeira, as vacas, pois iban ao día, salían como os barcos da Castañeta, iban ao día. Vían e arrimábanse ali ao muelle, e botaban un peixe pola noite. E os da colla eran quen enchían a bordo as caixas, e despois subíanas para arriba e arrastábanas para ali para vender. Na lonja, que había un señor que cantaba como subasan o peixe, tanto iba rebaixando. Despois eles había unos bancos, unhas sillas ao redor de dentro da lonja, e chegar ao precio deles tocaban un timbre. Entón paraban e dicía, fulano rematou a tal precio. E botaban o barco, e poñíase, arreglábase a pescadillo a un lado, outro, puñamos así en caixas, pero que pesaban despois por kilos, os remitentes. Entón botaban por kilos, botaban a pescadilla por un lado, o limón por outro. Antes era un traballo enorme. Despois de que limpiaban o barco, as redes sacábanas e lavábanas, e as poñían a secar, e as que estaban rotas tiñan xa eles empleados cunha agulla de madeira que había, unha agulla de madeira que tiña, pois cosían o aparello. Facían os palangres e metían os cachos da cabala no anzuelo, así. Entón, naquelas cestas redondas poñían todo o anzuelo arredor. Os cabicheiros eran homes, que chamaban os cabicheiros. Entón levaban unha carretilla para o almacén do gamo. Quen andaba a comprar iso eran moito as regateiras, as que vendían na praza era quen remataba moito o marisco, que para os hoteles. Ali era a plaza, e levaban o peixe, uns levaban a cabeza, as patelas, o peixe a cabeza. Pois poñían nos puestos, que tiñan puestos dentro. A sardiña abollaba, os xurelos e todo, viñan as motoras cargadas de xurelo dese así grande, viviño. Polo lado, e quitábase a tripa, a garnela e a tripa, e lavábase e despois poñíase. E podía comprar calquera que lle dera a gana. Os peixillos frescos me encanta. A carioquiña, unha carioca e outro, esas marallocas que había, a fanequiña da liñas pequenas, iso era o que máis me gustaba, e a miña nai tamén, así os peixes pequenos. Pero a min e a meu irmán Paco non me gustaba o peixe. E tiñamos que miña nai fritir patatas e costillitas de cabrito. Porque para iso me chamaban señorita mística.